día máis estamos cociñando na televisión de Galicia. Sabedes que temos un Instagram que é super chulo, é super guai. De feito, é moito máis guai que a min. Seguídenos en @voltascoprato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe imos cociñar con xente guapa, xente maravillosa. E con Xulio Mato. Pero o resto da xente é moi guai, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio e Lucía. Un aplauso para eles. Que tal? A vida, A vida é eso que se che escapa entre os dedos, Xulio Mato. Sí, a vida é que te pegas ti. Eso sí que é a vida. É o bidón. Hoxe, a que hora te ergiches hoxe? Eu levanto todos os días a mesma hora. A que hora? Coas galiñas. Pero a que hora? Cando te levantas ti para ir ao baño, eu non volvo. Eu salgo. Pero... 5:30. Ostras, 5:30, que dixo? Sí, sí. Pero si esa é a miña hora de deitarme. Claro, no, esa é a tua hora de facer un bocadillo. Ostras, 5:30, Bueno. Pero non o digas só. Guau, e ti? A que hora te Eu erges? hoxe ás 8:30. Bueno, esa é a hora que me levanto eu. Claro, claro. Se é unha hora prudencial. Que é certo, Jaime. Deitándose ás 5:30, Que é certo, de verdade que me levanto ás 8:30, 9, normalmente. Sí, é a miña hora de levantarme. Bueno, como estás, Lu? Eu non Vamos creo. Ben, Ben. a partir da hora que non o quere Xulio, a partir da hora voulle mandar un WhatsApp todos os días cando me levanto. E cando me levante eu vou mandar outro. A min dame igual, porque vou estar dormindo. A ver que se ríe máis. Pois fago unha chamada. É así. Por certo, a última vez que veo a Lucía, todo apuntaba que iba a gañar e palmou. Palmei. Quedoume cruda máis, a ver, hoxe se me dá tempo de facer... A ver que é o que pasa. Queredes cociñar? Home, claro. Sí. Pois, señoras e señores, a ver que nos trae Lola de Silleda. Hola, buenas. Son Lola de Silleda. Me gusta moito o salmón. Encantaríame que me deran unha receta así distinta porque o fago sempre á plancha, unhas pataquiñas fritas, unha ensalada, a veces cocido, pero vos tedes aí uns cociñeiros buenísimos, entonces sempre me dan outras recetiñas. Un besiño para todos, para a miña familia, para a miña xente de Silleda e de lado, vale? Gracias. Me dicen salmón, pescado contracorriente. Nado, nado, A ver, unhas nado, palmas, lucho, lucho, lucho por hacer lo que dicen. Sí, mirad, mirad. Soy salmón, pescado contracorriente. Bueno, o título do programa xo di, xo está vendo detrás, salmón, que bendición. Que bendición é o salmón, Mira que está bo. Ainda que eu aquí escoitei un día aos cociñeiros, isto xo dixen varias veces, que non é o que máis lles guste. A mí sí, A ti sí, pero eu escoiteille a este home e a Begoña, tío, la teña na súa gloria, que Madre mía. o salmón non Como a é... túa xuventud. Que o salmón non é o que máis lle chista ao cociñeiro. No, a ela. E a min. A ela, e a ti non. A nós. No, a min gusta, pero non é o que máis tampouco, non é o peixe que máis. Eu como, porque eu como de todo, son moi comedoriño. Pero non é o... Como. Como? Entón vamos intentar darlle un valor engadido, porque é moi bo, Sí, é moi boa, É moi bo, a ver se me chama a min de Noruega e me quitan o de ser fillo adoptivo. Non, pois o tema é como vas facer para que a xente consuma máis salmón e lle gusta a túa receita, sendo que a ti non che gusta. Pois mira, vou no abrir Bueno, en polvoreta. Vale? así. Así. Sí. E despois vamos rencher cun refritiño, Guau. con queixo, con gambón, Oh! con queixo crema. Oh! E despois vamos a facer un pastel de pataca, Por que ves tan lanzado? porque son así de osado. É moi osado, Moi osado, Ousado. Sí, sí. Guau, Ousado. Sí. Xulio ousado. Bueno, sí, usados todo de carai. Bueno, esta é a receita, a idea que ten Xulio Mato para conquistar o palal da nosa invitada. E Lucía Vázquez, como fan do salmón, será capaz de cociñalo? Eu vou facer unha fantasía que hasta me resulta difícil de explicar, Non, é que te rís, que te rís. Porque non sabe como vai. Hoxe vou facer unha coroa de salmón. Unha fantasía de salmón. Hola. Cun recheo no medio. Vai ser unha cousa así con masa follada e salmón e queixo e tomatiños e... Unha fantasía, unha fantasía. Xa tes a miña curiosidade, Lucía Vázquez. É a miña. É a tal de Xulio Mato. Pois veña. Señoras, señores, cociñamos salmón, no voltas co prato, imos con Lucía Vázquez. Vamos alá. A ver. Vamos, o primeiro que vou facer é marinar este salmón. Y yo lo estoy diciendo, te lo estoy diciendo otra vez. Que grande. Vamos mañar, veña. Vamos mariñar. Para mariñar vou botar un poquinho de soia. Eso mariña,
Eso. Quieta, atrás cuxo, non me lavara. Quieta. A ver, isto é pouco algo que arriba, aquí eh? tradicionalmente non se facía, pero ahora, cada vez que nos arriscamos máis a probar cousas novas, hai que probar. Claro, é que ao millor... Dalle un sabor, xa lle dá tamén unha especie de cociñado, Porque porque os estou marinados pensando cociñan. agora... Si miña tía Espe, que sabedes que miña tía Esperanza é a miña referencia Sí. total e Tamén a absoluta. nosa. Correcto, tamén a nosa. Tamén a nosa. Si terá soia na casa, Sí, seguro que sí. Un pouquiño de sésamo. Tamén pode ser aceite de sésamo, eh? estou pensando, Esperanza, está soia. Non sei, E se non ten, dices. Debería telo. Se non ten, debería telo, Proba, exactamente. innóvame. Exactamente. E agora vamos cortar Uh, o salmón en tiriñas así. oh. De momento moi fácil, moi sinxelo. De momento moi O sea, sinxelo. Isto é soia, nada, eh? Sésamo, cortamos en tiras, botámoslo aí para que mariñe. Exacto. Algo máis? Sumerxímolo un pouquiño, só un pouquiño. Nada máis. Porque por ahora no, esto xa está. Vale, vamos a esto marinada. Claro, é que dis Vale. coroa de salmón, entón pensamos Bueno, home, en porque ahora seguimos. a coroa da festa do patrón, sabes? Entón. Algo tocho, pero é bastante sinxelo, a verdad. Pode ser moi rico e moi sinxelo. Correcto. É moito mellor. E as potas poden ser boas e queimarme como me queimaron O outro día. sinxelo, ai, vino, Vinche. Queimouche de verdade, non? Ainda a día de hoxe... Non me foi de dói. bromas esa, Non foi de broma, non foi de Esa broma. fixachela en serio. Non, esa non foi de E broma. agora temos. Non foi actuación de Fran Cañotas, non. Non. Bueno, un pouco sí, eh? Non, asegúroche que non. Bueno, sí. xa será Arrimáchete un moi pouco. despaciño. Non. Non exageraches. No, de verdad, teño a pele moi cuidada. A masa, teño aquí? espera, a masa é comprada. Esta masa é comprada. Sí. Sí. Unha masa follada, comprada. Porque a comprache non a fixeche. Cañotas, creo que son a única cociñeira que fixo masa follada neste programa. Xa estamos. Por certo, chamade o a voltas co prato. Vistes a alguén máis que Lucía facer masas folladas no a voltas co prato? 881-365536, ese é o teléfono. ao que Ese tedes que día chamar. xa cumplín. Creo que é esa, de verdad que é esa única que fixo masa follada no programa. Pois, Perdón, chamade porque ademais repartimos cartiños, 50 euros para todos e todas as que esteades do outro lado da televisión, non pa vos que estades aquí, Pa vos non. Pa xente da casa. Pa vos, despois vades probar isto, tampouco os medes. Vades probar a comida, non se pode ter todo tampouco. Marcho con Xulio Mato, veña. marcha con Julio, mentres eu vou ir... Oh, Por agua viene, por agua se va. Agua dulce, agua salada. Bendita la vida, te quita y te da. que tal, Jules? Moi ben. Esto, cuidado, Cuidado que refrito, No, eh? cuidado que se queima, No, xa os allos, xa ¿no? baixei. Vale. Mira, estou rematando con este pemento. Pemento ben picadiño. E xa te explico como vamos a abrir esa bolboreta de salmón. Recordemos, Xulio Mato máis fan do pemento vermello que o verde. No, ao revés. Ao revés, Máis, do verde que do vermello. Pero como a que manda aquí é Gloria, fago que me manda. Ah, vale. Dixen, ponlle rojo, pues rojo. Aí está. Moi ben. Rojo. Gloria, rojo. Vermello, ti verde, non? Vermello. Ah, a mí me gusta máis o verde. Pero Temos este ten un toquiño máis dulce. outro cuse de recibo. Aí sí. Sí. Semana pasada escribíronos dende Uruguai, Sí. dende Montevideo, e hoxe Santiago de Chile. escríbenos de Santiago de Chile, Qué pasada, eh? Elizabeth, un bico enorme, gracias por seguirnos, de verdade. É un placer, No, cando a bico a xente... toda a Galicia exterior. Sí, bueno, eu creo que hai moita xente que non é da Galicia Exterior que nos ve tamén. Home. Ademais da Galicia Exterior. Claro. Pero bueno, que nos ven a Da través... interior. Da tele por cable. Ah, aí sí. Tele por cable, sí. Te acordas que unha vez unha señora díxonos que pagaba a tele por cable en México É verdad. só para vernos a nós? Eso foi certo, eh? Eso foi certo, Quedamos non é? os dous como dous burros E mirando. quedamos os dous mirándonos. Hai xente que paga por ver. Sí. É increíble. Pues sí. Así que É moitas increíble. gracias, Elizabeth, por vernos dende Santiago de Chile. Nada máis e nada menos. Bueno, o tema. O tema, a bolboreta, A con bolboreta. Xulio Mato. Vamos alá. Vamos a tapar un poquinho a tabla porque non me trouxen Non que? un relevo de tabla. Entón vamos poñer un papeliño así. Un relevo, querías decir outra táboa. Outra táboa. Vale. Veña, pois mira, vamos a cortar así. Temos dous lombos. Xa Vale. cortacha, mi má, si que corto... Home, claro que... Sí que corto o coitelo que- Para isto fai falta que sexa un coitelo ben afiado, Sí que corto o coitelo, porque pasou o Porque coitelo cortou un papel, polo salmón e cortou o papel e xiu. Bueno, pois mira, vámonos ao medio, vale? Vale.
Entón, facemos un corte así. E agora, con cuidado, vamos a abrir. Que conseguimos con isto? Podelo rencher e temos a mitad de grosso, entón vai se nos facer na mitad de tempo. Isto hai que A dicir... mitad de grosso, mitad de tempo, non como hai algún por aí que di esta receita é 1 hora 160, vou non poñer 320 e media hora está. No, porque desfalo, Claro. desfalo. No, digo que hai que dicir a xente que teña cuidado cando abra sin bolboreta, porque te podes Claro, cortar, se claro, tes un bo podes coitelo, claro. podes te cortar, se que hai que ter Bueno, tino. é mellor cortarse cun bo coitelo que con un malo, eh? Sí? Sí. Por qué? Porque o corte é máis limpo. Porque o corte é máis limpo ti cortas unha piel, imagínate, vamos a dar a volta. Cortas unha piel así Sí. e córtala de todo. De outra maneira, quedeche colgando é moito máis doloroso, eh? Ah, mírate. Sí. Super consello, se te cortas, córtate de todo. Está un saúdo a xente que o pasa Bueno, mal. mira, xa o temos, vale? Cos Ves? cortes. Desta maneira, como quedaría despois? Despois, pechamos e pechamos. Vale, vamos a abrir outro tamén. Atención, Porque mentres- Segunda oportunidade, Xuli, para cortarse en directo. Mentres estás nos facendo o refrito, allo, cebola e pemento vermello. Que llevamos botar un montón de cousas máis, Moi ben. Vamos chamar a convidada. Sí. Já estamos vendo isto de Jul. Sí, claro que vou chamar, Home, sí. claro. Di, sí. Que amiga miña. Claro, como é de Silleda, pois veña, que pase Lola de Silleda, un aplauso para ela. Hola, Lola. Que tal? Bien, amor. Como estás? Muy bien. Benvida. Gracias. Vai haber un problema. Ti querías ir con Xuli, pero vou te levar con Lucía. Vamos con canción. Non te importa, verdad? No, que Xulio vixo moito. Hola, Lola. Xa te... Benvida. Xa te moi gastado, Xuli. Vamos con Lucía, veña, por favor, pasa por aí. Hola, Lola, que tal? Como estás? Moi ben. Mira que se estou a facer. Unha fantasía de Ai, salmón. que chulo. Mira, estamos facendo unha especie de coroa. Marinamos un poquiño o salmón con soia, limón e sésamo. E agora, con esta masa follada que é mercada, poñémola así. Bueno, Facemos atención uns á xente da casa, porque está facendo unha cousa, polo menos curiosa, é Moi que a min... sinxelo, pero Sí, vistoso. sí, tamén moi bo aspecto. Está mariñando un salmón con sésamo, soia, e agora puxo ao redor da masa follada. Fechamos así. Estálo o sea, pechando, claro, estálo fechando todo. Estámoslo pechando. Secamos sempre un poquiño cando vamos Sí. a poñer unha masa O exceso follada, de soia. secamos o exceso de marinada. Hola. E agora imoslle poñer un recheo. Temos botella aquí, queixo crema, Claro, un o sea, dadiño de manteiga. o salmón vai por fora ou vai ir por dentro tamén? O sea, vai no recheo ou vai ir por dentro tamén? No recheo xa non leva salmón. Non leva salmón o Non recheo? leva salmón. Levo dorador. Imoslle poñer uns cherriños. Levo escondido. Mira que me jungimos facer. Claro, ti nun restaurante pides isto, non ves o salmón e queixaste. Pero o salmón está aí. O salmón está aí. Ti eres moi de queixarte? Non, sábelo ben que non. Imoslle poñer así que non. Ovos. A verdad... Ten que estar moi mala a comida, ten que estar moi pasada, moi... De verdad, rotos 77 Para cadeas que de frío... protestes, eu para que tamén, eu non protestes. protesto. Ti non, ti protestas. Ti és protestona. 2 oviños. Non contestas. No, porque pensé como preguntabas a 2 mí. dentes de allo. Reladiños. Chiquiti. No, ela non protesta, dixo que non. Ela non protesta? No. 2 colleres de queixo crema, 40 gramos de manteiga, sal, pimenta negra, perexil. Apuntamos Tamén ben. lle botou tomate cherry, Pimenta tomates negra. cereixa. Aí veus, tomates cereixa. Perexil. A ver, a perexilei. Sí, seguro que sí. E isto todo, vente ao carro mático. Vente comigo, vente. Vente ao Vamos carro a ver mático. Vente ao carro mático. Vente. Mira o carro mático, ponte aí. Guau, que bonito. Ponte aí, mira. Isto sí que tiñamos que ter As na casa especias ao voltas sempre. co prato, no carro mático. Precioso. Aí está, un poquinho de perexil, non imos Eu vexo esquilmar na moito. Ves el velo na casa? Hombre. Veña, vamos con Lucía, vale. Vamos con Lucía. Encontraste o perixel, non? Vai para dentro. Casto todo vai ir dentro e vai ir ao forno. E mozzarella. Olo! Que bomba máis rica. Moi rico e moi sinxelo. E agora botámoslo aquí. Expandimos así un poquinho. Eu nunca comí un salmón así, Non, pouco. Home, claro. Eu creo que ninguén... Alguén comeu salmón así algunha vez? Daqui do público? Non. Xa, non hai ninguén que lle enrollaran o salmón así, non. En masa follada, ninguén. Ostras, Nada, Un poquinho máis de parmesano. Ninguna persona no público. Ni unha.
Se Lucía... Lucía está facendo algo que pode ser unha maravilla ou un desastre. Non hai punto medio. Non hai Eso- punto medio hoxe con Lucía. Pronto averiguaremos. Vale. Voy a sacar esto porque vamos a ir ao forno, eh? Vale, vamos a ir ao forno. Vamos a meter esto aquí. Veña, abre a porta do forno, veña, vamos alá. Ao forno con Lucía Vázquez. Ao forno. Lucía. A ver, Está quentiño, Ten que estar. A ver se esta vez se me fai. A ver se se faz, non? Lucía ten a sorte botada. A ver como vai, Jules. Ahora vou facer unha salsa, eh? Dalle, vamos con Xulio Mato, Vamos, veña. Xulio. A ver, Xuliño. Eu vou ver, Aquí aquí vas, estou. aquí vas, aquí esta popa. Mira, eu vouche facer, cando acabe Cañota de bailar, que eu teño que ir ao forno tamén, hai que moverse un pouco. Cando pare calma a música, aí está. Bueno, mira, temos aquí o refritiño, vale? Mira, allo, cebola, pemento vermello e botelle tamén unhas espinacas picadiñas. Un groliño de auga e tapeino para que se ríe. Xa están cociñadas as espinacas, vale? Estas eran frescas. Mira, Perdón, dixetes que as picaches. Piqueinas, Sí, non, porque bien vías picadiñas, pequeniñas, sí. vale. Entón, témolo así. Mira, e agora simplemente vamos saltear un pouquiño Mira, moi ben, os gambós. É que esta é a hora de... É hora de ter facer fame. Claro. É hora de ter fame. Entón, É mira, hora ahora de xa comer. Claro. Vamos a botar un chorrete de limón, Wow. algo por dentro tamén. Boa, que pinta. Isto é super rico porque dai ese toquiño, dai un toquiño así ácido. Te gusta o salmón, Lola? Sí, Sí. sí. Pois a ver se che gusta este. Mira, e agora sacámoslo do lume, apagamos xa e vamos a meter. Yogur é iso. No, isto é queixo crema, queixo o que pasa crema. que eu fixe un poquinho de trampa e metiño un pouco de requeixo, pero queixo crema, vale? Queixo crema. Queixo crema, un pouco de pan relado. Ostras, vai quedar tan bo que che vai gustar ata ti, Xulio? Home, claro, a mí xa me gusta, Hombre. A mí o salmón, que non me disgusta, pero hai outros peixes que me gustan máis. Mira, e agora vamos a botar un pouquiño de queixo relado Un pouquiño. e un toquiño de pimentón. Oh! E agora que todo isto que facemos, mesturamos todo e vamos ter unha pasta para encher este salmón. Unha amalgama. Unha amalgama. Mira que boa pinta ten, Isto vais a integrar todo co salmón, que vai estar estupendo. Claro, iso, como fixeches en bolboreta, valo abrir, non? Claro, ahora vamos a abrir, Mételo no medio. volvémoslo a pechar e xa o temos. Mira, isto está. Mira, vide para aquí, xa verás. E agora que, Lola? E agora que, Lola? E agora pobre de min. E agora que, Lola? Lola? Culler. Cuidado que Gracias, caes. Lola. Cañota ni se embutou. No, porque Ni vino a amao. caer e Porque dixen... xa sabía que veu. Claro, Sí. mira, metemos así no medio. Oh! Bueno, Como vedes? estáse vendo na casa, precioso, ideal. Xa Isto tal como vedes na casa agora mesmo está aquí, que é perfecto. Mima. Isto é pa un día, porque queres quedar ben con túa sogra, falle isto, Cañotas. Queres quedar ben con teu sogro, que sempre cociña él, falle isto, Cañotas. Xa verás, Aquí, Pero aquí ainda non está, ainda llevamos a dar un toquiño. Porque ti sabes que o cítrico salmón valle moi ben. Entón, mira, ahora vamos a cerrar por un lado e por outro lado. E ti dirás, pero non quedas helado, non importa. Non fai falta, Non fai falta. porque con Xulio Mato Porque todo ahora vamos funciona. a poñer unhos toquiños de limón por riba. Oh, eso é E lima. así, o lima. según se... Ou este é lima. Ah, Pero según se vai asando... pues fala ben, fala ben. Lima, Lima. Lima. Pero aí igual Capital pon... de onde? Aí igual pon de Perú. De Perú. Entón, ahora, mira, un poquinho de sal. E así temos lima e sal, un tequila. Xulio Mato está facendo a cociña sexy do Voltas co Prato. Sí, Xa tardaba, Esa lima, ese toquiño de sal, ese salmón, Ese aceite. ese aceite. Ese brillo. Mira, mira, mira. Temos aquí un poquinho A de cociña brillo. sexy do Voltas co Prato. E agora teño que ir ao forno, Cañota, sí ou sí, porque non teño maxia, Veña, vamos a abrir o forno, por Abre. favor. Lola, cuidado que está quente, A quente. maxia xa es ti, Xulio. Sí. Pola ti a maxia. Porque ti é lo majo. Correcto. Moi bien. Esa é Agora verdad, que se esa é coza, verdad. Xulio. Ahora que se cociña aí. Eso. Pois, Lola, despois de ver estas dúas receitas, xa sabes cal é a pregunta do millón. Sí. Cal das dúas che pinta mellor, cal levarías ti pa Silleda ou lle darías ao público que temos hoxe aquí no Voltas co Prato? Moi difícil. Pero digo despois ao final. Bueno, pois entonces vai. Eu creo que é mellor. Vai sentarlo. Sí. Sería ben, non? Eu Venga, creo por que favor, sí. un aplauso para Lola, Vale. que ven de Silleda, está con nós. No Voltas co Prato, Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos salmón, señoras e señores, unha bendición que leva pois sobre 100 anos vivindo en ríos e mares. 100 millóns de anos, non 100 anos, 100 millóns de anos.
Como seguro sabedes, este é un tipo de augas frías que dende sempre é importantísimo nos países do norte de Europa. Case todos os exemplares que chegan aos mercados son grazas á piscicultura. Noruega é potencia mundial neste asunto e sei que os mellores salmóns veñen das súas xélidas augas. Pero, ollo, que Chile tamén é agora un competidor importante. E que nos gusta do salmón? Pois todo, para que negalo. Sexa en lombos ou toros, é un peixe aparente, de cor atractiva e sabor inesquecible. Sí, queridos platters, o salmón sempre é boa idea, fritido ou a prancha, en papillota ou recheo, resolve unha comida nun momento. E se queredes probar algo realmente diferente, aquí están as nosas propostas. Entrade, como sempre, en @voltascoprato, seguídenos, participade e mirade todas as receitas que facemos, todas as que hai. Son maravillosas. Entrade aí. 100 millóns de anos, non 100 anos, evidentemente. Fran, de verdad. Vamos con Lucía. Alguien dijo alguna vez por la boca vive el pez. Así que decía, morre, Y yo lo estoy diciendo, te lo estoy diciendo otra vez. Mire, como me encantaría tocar o saxo, A mí tamén, pero creo que é dificilísimo. É chungo, é chungo, é chungo. Non sei se as nosas capacidades dan para tanto. Psicomotrices. Bueno, veña, querías ir ao forno, ou non? Xa fu, no? Fuche levar? Ah, vale. Voulle Ah, botando bueno. un ollo de vez en cando, porque sabes que son temerosa do forno. Vale, tens Vou medo ao facer forno. unha salsa. Teño medo de que non dé tempo que se faga, pero bueno, vamos a ver. Vas facer unha salsa? Vou facer unha salsa. Para o que vou empregar un montón de cousas, porque esta receta é desas gochas que ti che gustan. Vale. Entón, vou poñer yogur grego. Bo, xa está. Xa está. Queixo grego. Que tes feta aí, non? Queixo crema. É queixo... Eso non é feta? Sí. Es queixo grego. Joder. Isto vai estar... Xa só co que leva. Isto Yogur é grego. fresquiño, isto vale tamén para meter dentro dun bocata con lomo, Vamos, mira. Yogur grego. Feta. Queixo crema. Mira, mira o feta, mira o feta, mira o feta. O sea, non vou botar máis, despois eso engado, pero... Cogombros. Oh. Gustanche, a mí gustanme moito. Os encurtidos en xeral. Están de Parece que os moda. peixes vañen moi ben. E además están de moda, Basta de moda. Está de moda o cogombro. E nós no programa estamos usando moito, Pois verdade? xa tardaban en estar de moda, porque... Non nos quería ninguén, Que dis? Mira, Eu cantas veces se abriron nas casas os botes das banderillas, sabes? Sí. E só comen unha, dúas e queda o resto. Que Cantas dis? veces? Ai, na Eso- miña casa non, Bueno, pois a túa casa será distinta. A nos gustaron moito, son fresquiños, dan Oh, moito sabor. Sí, sí. A mí non me disgusta. O sea, Limpan o gústame, padal, se vas- gústame, pero comer un par, Eu non son desta xente que come o bote inteiro. Bueno, a mí un pepinillo gustame moito, O cogombro. Son moi de Eres cogombro. capaz de Máis que comer... de aceituna, Eres capaz de comer 17 pepinillos, en vez de 17 cogombros. Home, pois mi número moi concreto. O mellor hasta 16 chego e o 17 esa se me atraganta. Non. Eu é por saber as túas capacidades cogombreiras. Pode ser, depende. Hai nos moi grandes. Sí, sí. Mira unha cousa, aí botas absolutamente todo. Allo. Non, o allo tamén relado. E despois, que fas? Pásalo polo vaso batedor ou como Vamos a é? pasar por vaso batedor. Vale. Vou botar un pouco de limón tamén, a ver se non me cae a pepita. E moitas especias. Vale. Ao gusto. Vale. Ervas, especias, un pouco de mel e un pouco de aceite de oliva. Orego, pimenta, espera un un pouquiño de picante. Espera un segundo, Lucía. Mírame. Jaime, ponme música de tensión. Imos comprobar como vai a coroa. A coroa está no forno. Lucía está nerviosa. Pero non abrimos o forno, que se vai o calor. Vámonos mirar, mira. Está la vendo. Está la vendo. Ti, eu, Galicia inteira está mirando para esa coroa. A Galicia exterior, dende Chile, a Argentina, o Uruguai, Suiza. Tamén nas Canarias hai xente fora. Que credes que vai pasar? Vaise queimar? Está no forno? Está no O forno. queimar non se queima. Está no punto. Nos minutos, na televisión de Galicia. A volta a escoprarlo. Vamos con Xulio Mate, veña. Era un gancho. Era un gancho, claro. Pasa que me confundí, pero era a idea. Jules, ¿qué? Aquí, pasteleando. Hoxe está feliz, Xulio. Estou contento porque me ten moi boa pinta esa que teño aí. Mira, vamos a hacer un pastel de pataca de guarnición, vale? Así empezan os niños
tiñas cando... Bueno, pero eu empecé... Bueno, está moi ben, eso ten moito mérito, eh? Ten moito mérito, pero non parece. Es un no, mira. Pataca, cortámola, Vale. bueno, como de 2 milímetros, vale? Vale. Finiña, o máis finiña que podamos. Fixéchelo ca mandolina? No, fixeno co coitelino. Ah, vale. Mira, botamos un poquinho de queixo Pataca, queixo. e un poquinho de nata. E outra capa. Así, al chou, non fai falta... Isto vai ser un pastel de pataca. Pastel de pataca. Literalmente un pastel de pataca. Moi ben. Outro pouco de queixo. E nata. E aquí piquei un poquinho máis de pataca porque estaba mirando para vos como facía desas Claro. cousas que estás facendo e hai demasiada pataca. A túa receita é bastante de domingo, é salmón recheo. Sí, pastel Pastel de de pataca. Mira, e agora vamos a hacer, vamos a botar aquí a nata toda que queda, isto é medio litro de nata en total, vale? Buah. Mira, facemos que nos asente ben. E por que non faz un tiramisú de postre? Home, porque non me dá tempo. Vale, era Eso o mañá, plan, mañá, a ver, se Era o realmente plan, aquí cociñamos. Mira, e agora isto vai ao forno a 160 graus, que non vai ir ahora, Vale. porque teño o meu salmón aí. Entonces, 160 graus, Charlie, quieto que non vamos ao forno, non vamos. 160 graus durante uns 50 minutos. Dixo el vale? que non, dixo que sí, que non, Mira, que sí. e os 50 minutos sacamos isto. Mira, un tachán. Casi Mira. fácil a Charlie ao forno. Un aplauso Ahí para va. Xulio Mato, veña, un aplauso para Xulio Mato. Mira, e agora E facemos... ese tachán, moi ben. Vámoslo desmoldar. Vámoslo cortar e vámoslo dorar aí. Xa verás que Aquí. ben queda. Sí, vamos a botar un poquinho de aceite aí. Non me gustan Que nada fumee. os calores, Pégalle máis, non lle pega... Eso. No, ou vai. Si, xa. Eso lle puxen o papel. Calquera se mete contigo. O meu pastel, as millas normas. Sí. Aí. Sí, pero Aí está. a miña tabla espero que dure outros 1000 programas, vale? Mira que maravilla. Aí vai, aí está. Eso. Pataca, nata. Pero vamos. Eso, córtalo. Ahora vámoslo cortar e vámoslo planchar. Nata, queixo e pataca. Eso. Nada máis. Nada máis. E agora valo pasar Ahora. Eso, Ahora vámoslo ca pasar. plancha por moi aí. a tope, non? Ca plancha moi a tope para que nos quede crocantiño. Con cuidado que non nos rompa. Que non se vexe, que non se vexe. Aí vai. Vamos a poñer aí. Mira toda a pataquiña como se ve aí. Que ben ule. Isto é super rico, Vamos a baixar un pouco. Sí, porque está un pouco... Non? Sí, porque a nata pode se nos queimar. Mira, como xa está quente e ferro, vai nos aguantar. Que ben ule. Vamos a meter outra Ainda che entran unhas cuantas máis. e outra. Pois outra máis logo, veña. Dai. Porque, como vai o salmón? Botamos un ollo. Buah. Vai ben, Salmón vai ben, Vai ben. Salmón vai ben, Vai ben, Sí, ben con popas. vai ben. moi Eu, mentras tanto, vou falar con Lola. Veña, imos coa xente de Silleda, do Voltas co Prato. Vamos para lá. A ver. E ahora, de 3, 2, 1... Que problema, non? Mira, hai un xornalista moi famoso, deportivo, que foi moi coñecido durante toda a súa vida porque facía, a única pregunta que lle facía aos xogadores era que? Así que, Lola, que? Problema. Por que? Porque son moi boa receta, las dúas. Vamos facer unha enquisa, veña, coa xente que está aquí. Eso. Vou vos pedir que levantedes a mão según vos guste máis unha ou outra, vale? Se pensades que está máis rica de Xulio por levantades a mão, cando vos pregunta, senón a de Lucía. Quen cree que vai estar máis bo o de Lucía Vázquez? Que levanta a mão. A de Lucía, 1, 2, 3, mira por aí. Bueno, non pinta mal. E quen pensa que vai estar máis bo de Xulio Mato? Moi bien, un aplauso ao público. Eu creo que o factor proximidade xeográfica tirou a favor de Xulio, Veña, vamos con Lucía. Imos. Vamos para lá, veña. Un aplauso para Lola que está con no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Ven de Silleda. É o teu forno, Lucía. Vamos. Pois voulle pedir a Lola, por favor. Ten cuidado que está quente. Vamos alá. A ver. Quedaría ben, mal, regular. Que pasaría coa coroa de Lucía? Vamos alá. Vamos a ver. Chega ben, mira que Esto ben merece un tachán, tachán cando non é? bixate seguro na cara. Mirade, Unha cousa, a ver se son quen. Esto merece un Son tachán. quen de poñer aquí. Verdad?
merece un tachán, pero cuidado, había medo. No, non lle metas la mão, non cometas o mesmo error que a min. Ponlle eso, para que... Son eu moito de ese... Sí, tes razón. É que tes isto. Tendo esta fantasía. Claro. Eu xa sei o callo. Non vou facer como outro día. Aí está, ves? A ver se son capaz, para que se vexa Eu mellor, queimei a semana pasada, entón... Pan. Olé! Agora xa está. Tachán, aplauso para Lucía. Aí está. Moi ben. Qué bonito, ¿eh? Moi bonito. Bueno, isto parece que quedou xeitoso. Vamos a probar. É increíble que por dentro, señoras e señores, o borde leva salmón, o forno de Xulio. Forno de Xulio. Vamos alá. Xulio, que te axudo. Abre o forno de Xulio, veña. Cuidado que está muy quente también. Oh! Vamos alá. Ahí lo está. Ahí lo Federico, está. por favor. Y ahora vamos a coger un herviñasque al show. Qué pasada, aromático. Como? Y ahí plantamos un poquillo de... Di un pouco máis alto, Que Lara. teño un problema grande. Tes un problema grande, sí. Sí. Mira, vamos a cortar. Que tenemos a sorte de que está cociñado, ¿eh? Bueno, Pues le da una espátula, Lucía. que problema, a golpe Una de... espátula, Lucía. A golpe de metade de semana, estás na metade da semana e de repente, toma, 2 pratos de fin de semana, de domingo, que fas? Mira, Que fas? mira que ¿Qué bien fas? quedó, ¿eh? Que faz? Mira, pai, como quedou eso por dentro. Buah. Está de maravilla, ¿eh? Precioso, Mira. Vamos a coger ahí un pastelinho de pataca. Saca ese vasiño de aí, Xulio, para que se vexa perfecto. Eso de aí fora, xa está. pataca? Ahora. Mira, y ahora vamos a coger un pasteliño de estos de pataca. Buah, mira, pai, como se ve na tele o salmón, eh? Ahí tes. Bueno. Pois, señoras e Es fácil, señores, ¿eh? Es muy fácil, ¿eh? pido un fortísimo aplauso para o crack artista o animal, Moitas gracias. don Xulio Mato. Claro, non vimos como vai Lucía, eu entendo que Lucía vai de maravilla. Bueno, é que che quedou eso. Parece que esta Recordemos vez... que leva salmón. Sí. Déixame sacar isto de aquí, pon para aí o prato para que se vexa ben aí diante, porque se vexa ben na casa, porque iso é unha auténtica maravilla, fixádemos. Qué pintaza, ¿eh? Eso es muy Pues- gocho, ¿eh? Eso es muy gocho. Outro Está aplauso tamén avanzada, para Lucía Vázquez. Vamos probar. Vamos. Veña, por aí á esquerda, por favor, á esquerda. Chegou o momento de probar, e quen fora Lola de Silleda, que quería ideas para cociñar salmón, e mira, chegou aquí, pam. Aí estás. E fixeronme todo o que lle dixo. Fixéronche todo. Todo o que ti dixeches, sí, fixeron, é certo. Portáronse ben, non? Portáronse ben. Eso é importante, cociñaron de maravilla, nós estamos xa? encantados con eles aquí. Veña, Pero que vai queda. probando e nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Imos a Marín. Mercedes, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Pues muy bien, bueno, estoy en casa un poquillo pachucha. E logo que foi? Tengo mala columna. Ai, eso é fastidiado. A ver se te animamos nós polo menos dándoche 50 euriños, vale? Pues muchas gracias, muy contenta. Tenés unos cocineros fabulosos. Moitas, Tienes encantador. de veras. moitas gracias, pero escoita unha cousa. Primeiro terme que acertar a pregunta, eh? No, vale, a ver. co que dixo Vamos xa, a, tens razón, merecidos, pero vamos a dar coa pregunta. De onde son os mellores salmóns? Vouche dar 3 opcións. Es fácil, Mercedes, es fácil. De Toledo, dos fiordes noruegos, de Noruega, ou de Ordes. Los fios, no sé si... Moi ben, aí está. Eu pensaba que eran de Ordes, Eu de A Toledo. verdad, tiña de Toledo. Sí. Dubidamos aí un pouquiño. Mercedes, cóllate moito, recupérate, parabéns polos 50 euros, e cando esteas ben, tens que vir vernos. Muy bien, muchas gracias. Vale. Veña, un bico... Somos encantadores, muchas gracias. Un bico grande. Chao. Chao, cuídate moito, un bico grande. E chegou o momento, da verdade, para Lola, de Silleda, que ten que dicirnos quen gaña unha volta co prato da televisión. É que tes un pouco cara de preocupación. Sí. Porque me gustan os dous. Gustaron os dous? Pero de verdad. Pois este é un parabéns para os cociñeiros, eh? Se lle gustaron os Que dous. tengo mucho problema. E tens moito problema, pero tens que escoller. Quen gañou a voltas co prato de hoxe? Ai, lo siento, Lucía, pero Xulio. Moi ben. Don Xulio Mato, aí está. A victoria de Xulio Mato. Bueno, ven por aquí la liña. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa galega, como sempre, ven no mañán, con máis recetas. No voltes co prato de Televisión de Galicia. Chao.
agua que cae